Que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a unha nova edición de Orixe e Calidade, o programa que lles informa sobre toda a actualidade da denominación de orixe Rías Baixas. Na zona estamos inmersos na campaña da vendima. De seguido daremosles conta de toda esta actividade, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. A vendima empezou de xeito puntual a semana pasada. Moitas adegas comezaron a recollida para as elaboracións especiais como os escumosos e para a realización do pé de cuba. Falamos desta recollida co técnico de campo Xaquín Martínez, da adega Martín Kodax. Estamos facendo unha vendimia especial, por decirlo así. A vendimia propiamente dita, nós temos programado arrancala a partir do luns, do día 9, non? Entonces, aquí estamos na finca de Orbazán, estamos sacando pois unha partida puntual para, sobre todo pensando nun viño con perfil fresco e para facer un base espumoso. A vendimia estándar, pois arrancarémola xa en firme a partir do luns. Non todas as uvas valen para todos os viños, entonces para facer viños especiais, como pode ser o espumoso, necesitamos os parámetros de acidez e de grado específicos. Isto non é unha casualidade, xa durante todo o ano nestas parcelas estamos facendo pois unha viticultura orientada a este perfil de viño, onde temos o grado un pouquiño máis baixo e a acidez un pouco máis acometida para que estean balanceados, porque hai que pensar que o espumoso vai facer unha segunda fermentación en botella, onde vai a subir casi un grado máis, entonces temos que buscar ese balance entre grado e acidez. E aquí este ano, nesta parcela, o estamos logrando. Pois, a decir a verdade, nos arrancamos onte, xa un pouquiño para engrasar toda a maquinaria, non? E incluso probar as máquinas en bodega. Hoxe é o segundo día que facemos con este perfil, así máis especial, e despois para lunes, pois, nós para decidir o orden de vendimia cando arrancar, pois utilizamos basicamente tres informacións. Por unha parte, as analíticas que estamos facendo desde que empeza a maduración semanalmente para ver como vai evolucionando sobre todo o grado alcohólico, a acidez total. Nós temos 2000 parcelas de todos os socios, non mostreamos todas as parcelas, pero sí que temos estas parcelas que son de referencia de todos os anos, onde vamos vendo a evolución. Despois, nos viñedos propios tamén, pois son fincas de un pouquiño máis de identidade para identificar pois como arrancar. A segunda información é en envero, é dicir, no momento de inicio de maduración facemos unha foto por teledetección con un dron ou con unha avioneta onde nos indica pois o estado vexetativo que ten nese momento a viña, que é representativa como estamos agora, non? Entonces procesamos esa información e vamos agrupando pois por colores, é dicir, por perfiles sobre todo aromáticos, este tipo de vendimia, e vamos un pouco muestreando orientado a este tipo de información. E a terceira información que necesitamos é a previsión meteorolóxica, non? Mirando un pouco a previsión meteorolóxica hacia onde vamos, pois vamos un pouco secuenciando ou apretando a vendimia, ou podémola facer un pouquiño máis larga se as condicións meteorolóxicas o permiten.
neste momento a previsión meteorolóxica para a medio plazo é boa, entonces podemos facer unha vendimia un pouquiño máis secuenciada, indo sacando antes pois as viñas que xa están e podendo esperar un pouquiño máis as que lle pode faltar un pouquiño máis, non? E despois, este ano pois estamos tendo pois un final de verán un pouco atípico, non? Tuvemos un verán fresco, donde tanto no mes de xullo como en agosto tuvemos uns episodios de chuvia, o que fixo é que a folla estea moi ben, a viña estea máis vigorosa, ou dicir, máis exuberante que outros anos, non hubo estrés por falta de agua. E agora tuvemos un final de agosto, un principio de setembro, pois con temperaturas altas e sobre todo con humedade relativa baixa e vento, non? O que estamos vendo que a evolución do grado de azúcares está sendo boa, está subindo rápido, pero a acidez total está sendo alta. Incluso estamos vendo xa un fenómeno de concentración. A uva está perdendo un pouquiño de auga debido a estas condicións meteorolóxicas, non? Isto que fai é que a acidez se concentre, siga estando alta e o grado vai evolucionando rápido. Con esta información, pois os enólogos nos comunican a nós aos técnicos de campo e nós, pois, cos viticultores vamos coordinando e secuenciando esta vendimia. Por unha parte, que parcelas ou que uvas van dedicadas a cada perfil de viña e, por outra parte, a secuenciación da vendimia. É dicir, non somos capaces de vendimiar todo no mesmo día, entonces, pois, vamos facendo, pois primeiro empezamos por estas parcelas que son específicas para este tipo de viño e despois empezaremos pois polas que máis maduras estean tendo en conta a orientación, é dicir, que viño vamos a facer con esa uva que xa durante todo o ano estuvemos facendo, buscando extraer pois toda a potencialidade, o máximo de potencialidade de cada parcela para pasalo ao produto final, que é o que interesa. Na elaboración dun espumoso, primeiro partimos dun viño base, chamamos, é igual que un viño blanco normal, non? Donde se prensa, se estabiliza e despois, máis adiante, se añaden pois azúcares, levaduras e fai unha segunda fermentación en botella. Como vamos facer esta segunda fermentación en botella, que é a que genera o gas, tamén genera un pouquiño máis de alcohol. Non podemos meter aquí dentro un viño que teña un alcohol en torno a máis de 12,5, porque senón as levaduras non serían capaces de seguir fermentando nese viño e non seríamos capaces de generar pois un espumoso de calidade. Daí ben que teñamos que partir dun viño pois con un grado alcohólico pois balanceado. Por outra parte, temos que ter unha acidez tamén balanceada, é dicir, o fácil sería, bueno, vendimiamos antes, temos menos alcohol, pero se temos unha acidez extrema, tampouco vamos a facer un espumoso de calidade, non? Daí ven un pouco a dificultade e a problemática de facer pois este perfil de viño que non todos os anos pois é tan sinxelo de facer. Este ano a peculiaridade é que a acidez está sendo máis alta que nos últimos anos, entonces temos que xestionala. Canto pode durar a vendima deste espumoso? O de espumoso, as partidas, pois posiblemente entre hoxe e mañán prácticamente estaría listo e despois en unha parcela puntual que é un pouquiño máis de altura o podemos facer pois un pouquiño máis tarde, non? Vai depender da parcela. A vendimia xeral, pois arrancaremos lunes, este ano tal como está vindo vai menos colleita que o ano anterior, que os anos anteriores. Eu conto que en 15 días, en 2 semanas, prácticamente este é o grosso da colleita xa rematada. Despois quedarían parcelas puntuais, elaboracións puntuais, como facemos aquí tamén o que é o Galaecia. O Galaecia é un viño de botritis noble, que eso, pois, estes últimos anos chegamos hasta o mes de noviembre, hasta chegar a que esa uva, pois, xenera, pois, esa botritis noble pola parte exterior da uva. Temos outras elaboracións especiais, como pode ser o Vindel ou o Lías, pois onde buscamos a potencialidade máxima que cunha madurez máis larga e máis compensada para facer ese perfil de uva. Entonces esas uvas seguramente as teñamos que coller no seu momento, que suele ser un pouquinho máis tarde. E con eso pois é o que estamos xestionando estes días, non? Me parece que fai 2 anos que se inclueu no plego de condicións da denominación de orixen, entonces a partir de aí pois estamos empezando, estamos collendo experiencia, pero sí, parece ser que todo o que teña burbujas pois ten un futuro, é fácil de beber, realmente estamos gratamente sorprendidos que a acollida que está tendo o público con estes tipos de viños, non? Entonces pois hai que ir evolucionando co mercado, pero sí que vai a alza este tipo de viño. Eu supoño que nunca será unha elaboración mayoritaria, pero sí que ten un nicho de mercado e habrá que irlo aproveitando según vai evolucionando.
No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. E con esta semana a vendima comezou de cheo na subzona do Salnés. Unha das adegas que xa traballa na recollida en Mar de Frades. Aseguran que a uva que se está a recoller ten unha excelente calidade, aínda que recoñecen que hai unha pequena merma na cantidade respecto da campaña pasada. Falamos de todo isto con Mónica Chaves, técnica de campo. Empezamos a vendima, bueno, pois o que sería de meter todo o que é o viño pois tranquilo. Fixemos xa fai 2 semanas o que é o espumoso e, bueno, pois eso era un pouco como, bueno, a empezar e agora, bueno, pois estamos continuando. De momento imos ben sobre as previsións de kilos, sí que é verdad que hubo algo de merma este ano, estamos entre un 10, un 15%, aquí no Salnés, no Ulla mantemos a produción do ano pasado, e, bueno, de momento a uva está salindo con moita calidad, que é o que, bueno, pois ao final de todo o esforzo que fixemos durante o ano, pois era o que esperábamos, e bueno, todo en principio ben. A maduración foi un pouco máis lenta, non? Porque, bueno, tuvemos un xuño que foi bastante frío e chuvioso, pensábamos que iba a vir o que é o ciclo 10 días adiantados, pero ao final, bueno, pois como non fixo tan bo tempo, bueno, pois retrasouse un pouco máis e estamos vendimiando pois como se fora nunha vendimia normal, que sería eso, pois a casi mediados de setembro. Este tempo fantástico. Onte, bueno, pois hubo así un amago de choiva que nadie esperábamos, entonces, bueno, pois aí pois entrounos un pouco medo a todos, pero bueno, nada. Foi un pouquiño tamén para lavar as uvas ben estupendamente, sí. Pois aquí no Salnés o mellor se me prolonga como 2 días máis, pero despois ainda no Ulla teño que sacar en torno ás 20 hectáreas. Entonces, bueno, ainda terei como para unha semaniña máis no Ulla. Aquí no Salnés agora mesmo contamos con 15 hectáreas en produción. Despois, bueno, estamos coa nova plantación, pero de momento, pois eso, non dá. Entonces, bueno, serían, cando dé, son 25 hectáreas a maiores. Estamos traballando en torno ás 120 personas, un pouco tamén a demanda do que nos pidan en bodega, do que necesitan para facer, bueno, as elaboracións, porque estamos facendo elaboracións tamén de parcela. Entonces, pois, facemos un pouco en consonancia co que necesitamos sacar pois no día, non? Pois hai días que necesitamos sacar 20.000 kilos, pois hai que organizar o personal para ter esos 20.000 kilos ao final do día. Pero, bueno, en resumidas, no global da vendimia estuvemos eso, estamos traballando con cerca de 120 personas, entre vendimiadores, cortadores e despois cargadores tamén de uva, e personal propio tamén. Nós o que facemos é cando chegan os vendimiadores, o primeiro día de vendimia, o que lle decimos é explicarlle un pouco a uva que está apta para recoller e que deixen aquelo que está verde, non? O que nós lle chamamos os rabuscos. Entonces, bueno, pois explícaselle un pouco, nós temos uns controladores tamén por cada grupo de personas, de 24, levamos unha persona tamén para controlar e un pouco que estén, bueno, pois axudándolles ou dicíndolles, bueno, si teñen que avanzar un pouco máis ou tal. Despois o que facemos é montamos os palés, ímolas sacando con tractores e cos cargadores, montamos os palés en torno a 36 ou, bueno, 36 caixas ou 42 e despois baixámolas, bueno, pois en camións hacia a bodega. Facemos así, bueno, no Salnés e despois no Ulla, evidentemente, temos lo que facer tamén con camión porque sería inviable facelo pois con tractor. E despois, bueno, chega a bodega e comeza o procesado. Dependendo tamén da, si queremos facer o que sería pois elaboracións de parcela, pois pasan a unha mesa de selección en donde, bueno, pois eligen o que serían, bueno, pois as uvas de mellor calidade para facer esas elaboracións especiales. Despois, sí que podemos, bueno, estamos bastante encima da xente que si hai podrido que se escolla, pero, bueno,
no que é no albariño non hai ese problema. Nós despois temos tamén outra variedade aquí no Salnés, que é o godello, que sí que xa se fixo anteriormente o que é un traballo de limpieza, porque sí que é verdad que xa hubo bastante, bueno, pues, incidencia de botritis. Entonces, bueno, ainda non chegou ao grado aquí no Salnés, se sacará, contamos que para a semana ou así. Pois mira, estamos agora facendo, bueno, foi un pouco escalonado. Cando sacamos o espumoso, sacámoslo en torno a 10,5, 11. Nas acideces que nos movemos no Ulla son bastante baixas, entonces, ben, entrou en consonancia con todo o que buscábamos. Aquí no Salnés, e tamén o que está pasando nos viticultores, estamos entrando nun grado 12,8, 12,8, 13, o que sí que é verdad que as acideces este ano pois son algo máis elevadas, non? Porque entendo que a maduración foi máis lenta, o que pasa que estes últimos días de sprint solar, por decirlo de alguma maneira, pero bueno, tuvemos bastante temperatura e sol, e claro, subeu moito a graduación, pero bueno, a maduración, bueno, o que é a acidez non desdoblou ben, pero estamos en torno a 15 de acidez, 14, 15. Despois do ano de traballo, que foi un ano bastante marcado polo que son as temperaturas, foi un ano bastante difícil climatológicamente, a verdade é que o cambio climático está aquí para quedarse, témonos que adaptar. Entonces sí que houve un problema o que se veu na floración, que realmente o que nos levou a ter pois un pelín menos de produción este ano, pero sí que é verdad que a uva é de moi boa calidad. Entonces, bueno, contentos, sempre hai que estar contentos despois dun ano de traballo, non? Isto é o final, é como a vendimia é moi romántica, entonces hai que deixarlle tamén pois un pouco seguir nese estilo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Seguimos repasando a actualidade do sector na sección das breves. A Ruta do Viño Rías Baixas programou a súa cata de vendima para o xoves 19 de setembro no Pazo de Mugartegui, en Pontevedra. A actividade estará dirixida polo catador Óscar Quintana. A cata permitirá probar distintos tipos de uvas, mosto e viños da denominación de orixe Rías Baixas. Os viños maridaránse con conservas, pescados e mariscos da Anfaco Cecopesca. As prazas para esta actividade son limitadas e están reservadas a persoas maiores de idade. Quen desexe inscribirse xa pode facelo a través da taquilla, ben na súa web www.ataquilla.com ou ben no seu teléfono 902 504 500. O prezo de cada praza é de 8 euros. A Ruta do Viño Rías Baixas anima a participar nesta cata de vendima, pensada para coñecer de preto e en profundidade a ampla variedade de elaboracións das adegas integradas nesta asociación sen ánimo de lucro, xusto nas datas nas que recollen a uva para elaborar a nova anada de viños da denominación de orixe. Adegas Laval iniciou a vendima coa súa tradicional vendima solidaria. Nesta ocasión foron as persoas pertencentes a Alento, a Asociación de Dano Cerebral Adquirido da provincia de Pontevedra, as que participaron dunha xornada de recollida na que parte da uva destinarase a elaborar unha edición especial de Albariño, Laval Solidario 2019. O importe íntegro da venda deste viño irá destinado a un dos proxectos de Alento, o seu horto ecolóxico terapéutico. Trátase dun proxecto no que realizan labores de mantemento do propio horto, ademais de estar a colaborar cun estudo médico oncolóxico a través da plantación dunha planta con coñecidas propiedades polos seus principios activos naturais. Esta é a terceira vez que a Adegas Laval organiza a vendima solidaria. Así, na pasada edición, a doazón foi en favor de Aspanaex, a asociación a favor das persoas con discapacidade intelectual da provincia de Pontevedra, mentres que en 2017 douse a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, a SANOC, a asociación que axuda aos nenos que padecen cancro en Galicia e as súas familias.
O Enobus volve a incrementar un ano máis as súas viaxes, consolidándose con forza como unha experiencia turística máis en Cambados e os seus arredores. Durante os meses de xullo e agosto este servizo estivo novamente a disposición dos interesados en coñecer gran parte do proceso vitivinícola na comarca. Unha auténtica experiencia onde visitaron máis de 20 adegas da denominación de orixe Rías Baixas, situadas nos 6 municipios limítrofes, coa degustación de 10 catas de escumosos no Museo do Viño e coa visita á Asociación de Mariscadoras de Cambados, Guimatur. A alcaldesa Fátima Vale e a concelleira Cruz Leiro ratificaron a continuidade do Enobus para o próximo ano, máis se cabe o estar afestado Albariño, recoñecida internacionalmente. Para entón, darán a coñecer novas rutas e novidades que o farán máis atractivo, interesante e didáctico. Fátima Vale é coñecedora da cultura e a hospitalidade dos veciños e veciñas de Cambados, por iso ven esta experiencia do Enobus unha maravillosa plataforma de información para todos e todas as amantes do viño albariño por todo o mundo, mostrando o arduo traballo que homes e mulleres teñen que realizar ao longo de todo o ano para que se poidan degustar estes maravillosos viños da denominación de orixe Rías Baixas. 85 usuarios da Fundación Amigos de Galicia traballan xa na campaña da vendima. A entidade conseguiu insertalos para realizar estas labores en diferentes zonas vitícolas de Galicia, entre elas a de Arousa. Na actualidade, os operarios están a traballar nos viñedos de Pazo Señoráns, Don Olegario e Santiago Roma, no marco do programa de inserción laboral para a campaña da vendima que desenvolve a Fundación. Todos eles son persoas en risco de exclusión social, principalmente mulleres con menores ao seu cargo, perceptores da risga e parados de longa duración. Dende Amigos de Galicia apuntan ao éxito e a boa acollida que a iniciativa tivo entre as adegas. De feito, aseguran que se rexistrou un incremento da demanda nesta campaña. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.